Boas tardes. Dimite o presidente da Generalitat Valenciana. Carlos Mazón marcha recoñecendo erros, pedindo perdón ás vítimas da Dina e acusando a Pedro Sánchez de negarlle axuda para a reconstrucción de Valencia tras a gota fría de hai un ano. Que por voluntad personal habría dimitido hace tiempo. Pero ya no puedo más. Este luns déixanos tamén unha imaxe para a historia, a do xuízo fiscal xeral do Estado. Álvaro García Ortiz declarase inocente e nega que filtrara o correo electrónico con datos confidenciais da parella da presidenta da Comunidade de Madrid. As acusacións pídenlle ata 6 anos de prisión. Vai camiño de xuízo oral tamén unha das pezas do caso Coldo. O Tribunal Supremo dá por concluída a instrucción e propón xulgar o exministro Ábalos, a Aldama e a Coldo por presunta corrupción nos contratos para comprar máscaras na pandemia. Como se dunha zona de guerra se tratase, así quedou unha rúa de Soria tras unha explosión de gas. Hai 3 feridos, un deles de gravidade, e houbo que deixalos 14 veciños do edificio. A orixe do estourido pode ser unha bombona de butano. A partir deste mércores imos poder descargar os novos Bono Activa Comercio. Os descontos chegarán ata os 30 euros e serán para gastar, como nas edicións anteriores, no comercio de proximidade. E no tempo, tarde de sol e ascenso das máximas á espera da chegada da chuvia esta noitiña. O vento do sur encargarase de que vayan en aumento as nubes na liña litoral. Espero que cuando baje un poco el ruido, la sociedad pueda distinguir entre un hombre que se ha equivocado y una mala persona. Carlos Mazón dimite do cargo, pero non adianta as eleccións. Agora será o Parlamento Valenciano o que escolla o novo presidente da Generalitat. Mazón marcha admitindo que cometeu erros na xestión da Dina, pero cargando contra Pedro Sánchez, a quen acusa de non mandar axuda por cálculo político. Carlos Mazón admite que cometeu erros. Y voy a vivir con ellos toda mi vida. E entre eses erros este. Debía haber tenido la visión política de cancelar mi agenda. Marcha xusto un ano despois da Dina. Que por voluntad personal habría dimitido hace tiempo, pero ya no puedo más. Cede a presión social días despois do funeral de Estado polas vítimas. E cede tamén a presión do seu propio partido tras unha fin de semana de conversas co líder nacional. Unha decisión correcta. Aínda así, o PP carga as tintas contra Pedro Sánchez e o Goberno central, o que culpa dos erros na xestión da catástrofe. ¿Queríamos ayuda? La pedimos y jamás la recibimos. Ninguna emergencia nacional depende de una sola persona. Esa idea es de un cinismo y un simplismo intolerable, propio de quien quiere eludir sus propias responsabilidades. Pero os socialistas defenden a súa xestión e piden a Mazón que convoque xa eleccións. Se va mintiendo, se va culpando a los demás de su negligente gestión, se va tarde, se va mal y se va de manera vergonzosa. Critica que Mazón manteña a súa acta de deputado, continuará polo tanto aforado, é dicir, non podería ser xulgado pola magistrada de Catarroja, senón por un tribunal superior. As Cortes Valencianas terán agora que escoller o seu sucesor. Entre os favoritos están o secretario xeral dos Populares Valencianos, Pérez Llorca, ou Catalá, a alcaldesa de Valencia. En todo caso, o PP terá que negociar con Vox, porque os seus votos son imprescindibles. O novo presidente da Comunidade Valenciana vai saír do consenso de PP e Vox. Abascal cree que a dimisión de Mazón dalle un balón de oxígeno a Pedro Sánchez, pero o líder do Partido Popular xa lle fixo un chamamento. Pido a los partidos que sostienen al gobierno autonómico que estén a la altura, que faciliten cuanto antes la elección de un nuevo presidente, que actúen con la responsabilidad que merece el pueblo valenciano. A xestión da Dina leva por diante a Carlos Mazón, pero o Parlamento Valenciano quere determinar se houbo máis responsabilidades políticas. O próximo martes, 11 de novembro, chaman a comparecer o presidente do Goberno Pedro Sánchez, a vicepresidenta María Jesús Montero e a exministra para a Transición Ecolóxica e actual comisaria europea Teresa Ribera, da que dependía a xestión da Confederación Hidrográfica. Son as primeiras citacións de cargos políticos na comisión que investiga aberta no Parlamento Autonómico. María
Segue tamén a causa penal aberta por un xulgado de Catarroxa. Hoxe declarou ante a xuíza xornalista que comeu con Carlos Mazón o día da Dina. Maribel Vilaplana confirmou que Mazón atendeu chamadas e mensaxes nese tempo e tamén apuntou que descoñecía o contido ás conversas, polo que tivo que levantarse en varias ocasións. Imaxe histórica no Tribunal Supremo. Arranca o xuizo contra o fiscal xeral do Estado por un presunto delito de revelación de segredos. De momento non o vimos no banco dos acusados. Sentou no estrado a carón do seu equipo de abogados. Insiste en que é inocente e proclámase vítima dunha persecución inquisitiva. La finalidad de solicitar la remisión de dichos correos. A defensa de García Ortiz e a Fiscalía consideran nulo o rexistro do despacho do fiscal e pediron anular o informe da UCO. O tribunal non o aceptou e o xuízo arranca coa declaración dos fiscais. María Cheda. Sí, só deu tempo a que declarara únicamente un fiscal ata esta tarde que se reanude esta sesión dun xuizo sen precedentes, absolutamente inédito e con moitas curiosidades. Por exemplo, García Ortiz pode entrar por esta porta, pola porta das autoridades, leva toga e tamén segue todo o proceso dende o estrado, agaso día que declare, porque así si o fará dende o banco dos acusados. O fiscal de delitos económicos sostén que esa noite lle pediron as informacións relativas á parella de Díaz Ayuso con moita celeridade e que non ven sendo unha práctica habitual. A Fiscalía pide a nulidade da instrucción, mentres as acusacións insisten foi unha instrucción limpa, pulcra e modélica. Por certo, García Ortiz declarouse, como era de agardar, inocente. Imaxe insólita para un suizo histórico. Por primeira vez en democracia, un fiscal xeral do Estado vai a suizo. Álvaro García Ortiz entrou pola porta principal do Supremo reservada a autoridades. E xa dentro da sala non sentou no banco dos acusados, sentou no estrado a carón da súa defensa. Será xulgado por un presunto delito de revelación de segredos por supostamente filtrar información sobre a fraude á Facenda da parella da presidenta de Madrid. El mantén a súa inocencia. ¿Se considera autorresponsable de los delitos que se le imputan? No. E a súa defensa a cargo dun equipo de abogados do Estado alega indefensión e carga contra o xuíz instructor. Acúsao de promover unha investigación inquisitiva. La forma en la que se ha desarrollado la instrucción pone de manifiesto que ésta se inició con la idea preconcebida de que el investigado era culpable. Unha tese que apoia a Fiscalía. El instructor recurrió a una ficción de la prueba que se ha llevado a cabo en la instrucción de la causa es nula. As dúas partes pediron eliminar todos os informes da UCO, pero o tribunal pospuso a decisión, resolverao na sentenza. As acusacións non ven indefensión de ningunha clase. Instrucción, por cierto, modélica. ¿Qué documental falta? ¿Qué prueba anticipada han pedido y no se les ha concedido? ¿Dónde está la indefensión? O fiscal de delitos económicos que levaba o caso da fraude admite que a fiscal xefa provincial o levantou durante un partido de fútbol para que lle enviase todos os mails do caso. Me dice creo que tiene que ser ahora porque el fiscal general del Estado no puede esperar. Álvaro García Ortiz afronta neste xuizo a petición de pena de ata 6 anos de cadea e 12 de inhabilitación como xefe do Ministerio Público. É o que solicita unha das acusacións a Asociación Profesional e Independente de Fiscais, que considera que cometeu prevaricación e un delito continuado de revelación de segredos. Aquí en Galicia, o secretario xeral dos socialistas, José Ramón Gómez Besteiro, restou importancia que un fiscal xeral sente no banco dos acusados por revelación de segredos. Besteiro considera que o proceso xudicial forma parte da normalidade democrática. En relación co juicio que se abre hoxe, a cuestión é desenvolverse dentro da normalidade democrática e xudicial que se vai a ver, por tanto, da total transparencia e do respeto absoluto ao que se produce nesa instancia do Tribunal Supremo. Mais lonxe foi a voceira do BNG. Ana Pontón di que o Poder Xudicial obedece instruccións da dereita política. Veremos en que acaba todo isto, pero é evidente que hai un exceso por parte do Poder Judicial por todo o que vamos sabendo neste caso e que parece que actúa o dictado do que lle manda algunha organización política da dereita. Unha última valoración sobre o xuízo fiscal xeral do Estado, a do presidente da Xunta. Alfonso Rueda critica que haxa formacións como BNG que cuestionen os xuíces e agarda que as institucións, como a Fiscalía, entendan que non están por riba das leis. Creo que é un momento de deixar actuar os xuíces que algúns se están encargando de cuestionalos, parece ser que de xeito preventivo, por si non lles gustara
o que despois volven decir. E eu agardo, de verdade, que todas as institucións do Estado, especialmente aquelas que representan os máis altos estamentos xurídicos e de garantía da legalidade, estean á altura e entendan que non poden actuar a outras órdenes. O xuízo fiscal xeral do Estado non é a única fronte xudicial aberta para o Goberno. O Tribunal Supremo dá por rematada a instrucción dunha das pezas do caso Coldo e propón xulgar o exministro Ábalos, o seu asesor Koldo García e o empresario Víctor de Aldama pola compra de máscaras durante a pandemia. O xuíz considera que hai indicios de varios delitos, entre eles o de pertenza á organización criminal. O xuíz do Supremo Leopoldo Puente pecha a investigación. Trátase da causa principal que deu orixe ao caso Coldo e ten que ver coas irregularidades na compra de máscaras durante a pandemia. O xuíz considera que hai indicios de ata 4 delitos: suborno e tráfico de influencias, malversación e pertenza á organización criminal. No auto especificase que os 3 acusados conviñeron que da presencia de Ábalos no Goberno de España podería sacar beneficio económico. No caso concreto da compra de máscaras, o xuíz sinala que Aldama puido recibir información privilexiada e obter contratos para a empresa Soluciones de Gestión. A cambio, Ábalos e García, di o xuíz, recibirían unha indebida compensación económica de Aldama, beneficiado tamén polo ilícito negocio. Unha vez que o xuíz pechou a investigación, chegaron as reaccións políticas. El sanchismo ha convertido al Partido Socialista en una organización criminal. Dende Sumar consideran que la justicia tiene que hacer su trabajo. A vez que lembran da necesidade de sacar adiante reformas institucionais para lutar contra a corrupción. Nese auto, o xuíz acusa a Ábalos de tráfico de influencias pola contratación nunha empresa pública de Claudia Montes, ex Miss Asturias. Hoxe declarou ela no Senado. Cree que entrou na empresa polo seu currículo e que se enchufaron foi ás súas costas. Si recoñeceu que Ábalos lle prestou 1.300 euros para pagalo a alugueiro. Acusa a Coldo de acosala e di que a cambiaban constantemente de posto por denunciar irregularidades na filial de Renfe. Tamén asegura que Ábalos lle dixo que Sánchez sabía todo sobre a corrupción. Porque no sé qué le había hecho Pedro, el presidente, estaba cabreado y me dijo, ¿pero de qué va? Si él lo sabía todo, el tema de la corrupción. Entonces yo lo dije en un programa de televisión, eso, y al día siguiente tengo una conversación con José Luis Ábalos. No me reclama que yo haya dicho que el presidente lo sabía todo, que me lo había dicho él. Lo único que me reclama es que lo llame putero. Este mediodía volveron concentrarse os técnicos superiores sanitarios, o persoal que procesa as análises e as probas diagnósticas nos hospitais. Levan 3 días en folga e o seu traballo é crucial para que os médicos avalíen o tratamento de moitas enfermidades como o cancro. Denuncian que o Ministerio de Sanidade non o recoñece como profesión sanitaria regulada e piden que se cree un grao universitario equiparable a nivel europeo. O cobro das peaxes nas autoestradas provoca a crítica unánime dos empresarios de Asturias, León e Galicia. Reclaman a gratuidade para que o noroeste poida competir en igualdade de condicións. Fronte común das 3 comunidades do noroeste para acabar coas peaxes nas autoestradas din os empresarios de León que supoñen unha discriminación en relación a outros territorios. Lo que no puede ser es que ahora el noroeste, dentro de su problemática de cohesión, tengamos los peajes más caros, que es la AP66, nosotros la León Astorga, la AP71, y efectivamente esos peajes sigan en vigor. En Asturias, as peaxes da AP66 provocaron a movilización social. Os empresarios reclaman que o Goberno dé un paso adiante. Ahora hay un informe de Europa que dice que es ilegal y por tanto creemos que el Ministerio no puede obviarlo y que tiene herramientas para hacerlo, ¿no? Galicia reclama o traspaso e a gratuidade da autoestrada AP9, a vía que vertebra a comunidade de norte a sur para dinamizar a economía. Yo creo que sectores estratégicos como el transporte, la logística o la industria, pues realmente operan en igualdad de condiciones, operar con igualdad de condiciones con el resto del país y con Europa, ¿no? Unha demanda unánime que llevan trasladar ao Goberno. Redondela segue o paso de concellos como Santiago e A Coruña e aproba unha taxa turística que van ter que pagar os viaxeiros que fagan noite na vila. Dende o goberno local defenden a medida para impulsar o turismo sostible e dende o sector expresan a súa preocupación. A taxa comezará a aplicarse o vindeiro ano, Mónica.
si Redondela é o terceiro concello de Galicia e o primeiro desta área metropolitana en aplicar a taxa turística, adiantándose a Vigo, que o anunciou hai uns meses. O turismo en Redondela incrementouse de xeito importante. Segundo datos do concello, 200.000 persoas ao ano pasan por aquí, fundamentalmente peregrinos que a partir de agora terán que pagar esa taxa d'1 € por cada noite. Para moitos chama a atención a implementación da medida nun concello pequeno, onde a actividade turística centrase principalmente nos peregrinos que chegan a Redondela a través de dous camiños, o da costa e o portugués. Como atentar contra una de nuestros grandes, digamos, fuentes de economía. Yo creo que habría que ser más amigable con el turismo. Muchos peregrinos vendrán a hacer el Camino de Santiago y al final se llenará el bolsillo quien no tiene que llenárselo. Pienso que ya vamos dejando dinero en todos los servicios que tienen los pueblos. A proposta do Grupo AER foi avalada polo PSOE e o BNG. Consideran que é necesaria para compensar o uso que fan das infraestructuras municipais as 500 persoas que visitan Redondela cada día. O turismo descontrolado é unha das principales pérdidas de biodiversidade do planeta, sobre todo tamén unhas pérdidas de chan do planeta. Nós o que intentamos que o noso pobo, decir, evidentemente, vivimos un pouco do turismo e creemos que a atracción da xente que pase por Redondela sea o turismo sostible. Non pensan igual desde o sector, que rexeitan a medida. Este novo imposto que se quere poñer os peregrinos, neste caso de Redondela, desde logo non fai máis que estarse cargando a galiña dos ovos de ouro. A taxa que arestora está pendente da aprobación dunha ordenanza municipal comezar a aplicarse no municipio o próximo ano. E xa está en marcha unha nova edición dos bonos Activa Comercio, a segunda deste ano para incentivar as compras nas tendas de proximidade. Poderán descargarse a partir deste mesmo mércores. Gloria. Sí, efectivamente, Antía, este mércores pasado mañá ás 9 da mañá todas as persoas interesadas poderán facerse co seu bono, co que van poder obter descontos de ata 30 € nos comercios de barrio. A Xunta vai investir 2,5 millóns de euros nesta edición do bono, nesta nova edición do bono, e con ela espera mobilizar máis de 8 millóns de euros nos comercios de proximidade. Como ti dicías, esta é a segunda edición despois da do mes de xullo do bono Activa Comercio do Goberno galego neste ano 2025. Como nas edicións anteriores, cada persoa poderá descargar un único bono que terá 30 € de desconto. Ese importe, como saben, irase reducindo en función do que se merque. 5 € de rebaixa para compras de entre 20 e 30 €, 10 € de desconto se o produto vale entre 30 e 50 e a partir desa cantidade a rebaixa será xa de 15 €. Poderán descargarse a partir das 9 da mañá deste mércores e, como novidade, os establecementos que participaron na convocatoria deste verán non terán que inscribirse. Os que decidan sumarse agora teñen ata o 15 de decembro para apuntarse ou ata que se esgote o crédito. Queremos pechar o ano, e máis vendo estas datas que veñen agora, e máis vendo as dificultades, sobre todo nos comercios téxtiles, por exemplo, pola climatoloxía, para estimular as vendas en xeral de cara tamén á campaña do Nadal, hoxe acordamos convocar unha nova edición dos bonos Activa Comercio por 2,5 millóns de euros para mobilizar un mínimo de 8,5 millóns de euros en vendas en establecementos de proximidade. A Xunta destaca que dende que puxeron en marcha esta iniciativa para estimular as vendas, mobilizáronse 110 millóns de euros no comercio local. Na convocatoria de xuño participaron 6.500 negocios e descargáronse preto de 215.000 bonos. A decisión dun hostaleiro de cobrar un recargo por pagar con tarxeta correu como a pólvora polas redes. A idea é repercutirlles aos clientes a comisión que lle cobra o banco por usar o TPV. Non é legal, pero hai opinións para todos os gustos. Nesta cafetería de Ourense, ganas de colocar o cartel da polémica non lles faltan. Han subido un montón la comisión y entonces estamos mirando de regularlo porque a nosotros realmente nos supone un gasto bastante importante. Yo de hecho tengo un cartel, no como este compañero, pero sí tengo un cartel de se agradece pago en efectivo. Todo el mundo piensa que me dice eso caja B y no es caja B, es no pagarle al banco las comisiones tan brutas que yo dejo de ganar. En moitos bares os pagos con tarxetas son xa máis da metade. Malia o custo engadido que lle supón aos hostaleiros, a maioría non lles parece xusto cobrarlles un recargo á clientela. Lo normal es que tú negocies con el banco
y que el banco pues te haga pues una tarifa plana o te cobre un tanto por ciento y después tú pues lo de los precios ya es cada uno en su casa tiene su precio, pero bueno, lo de cobrar una comisión por la tarjeta, pues non me parece. Cobrar máis por pagar con tarxeta é ilegal, como subliñan os consumidores, pero algúns clientes, por solidariedade cos hostaleiros, ata estarían dispostos a asumir eles a comisión dos bancos. Non é nada, gastas en outras cousas máis valdías, pero vamos, pareceme lógico tamén por las comisiones que pagan eles, por las tarjetas. El banco no tiene piedad por nadie, el banco te cobra tu comisión, esa comisión ¿quién la cubre? ¿Tú como empresario? Non pode. Os establecementos sí poden negarse a cobrar pequenas cantidades con tarxetas sempre que o anuncien a través de cartéis visibles. Encher o carro da compra é cada vez máis caro. Segundo o último informe da OCU, a froita é do que máis subiu. No que vai de ano, os limóns un 33% ou os plátanos un 35%. E sobe moito tamén un produto básico, os ovos. Están un 30% máis caros que o inicio deste ano. A suba notase ademais mes a mes. En outubro a escalada foi moi importante, Nuria. A cesta da compra subiu en outubro o dobre que o mes anterior. Chama especialmente a atención o caso dos ovos que continúan a súa escalada. En só un mes encareceron un 16%. Subiron tamén o peixe, os lácteos ou os produtos de hixiene e droguería. A cambio, deron un leve respiro, baixaron levemente as froitas e verduras, as bebidas e tamén os produtos de carnicería e chacinería. A Garda Civil detivo un home de 56 anos polo asasinato da súa exparella en Moguer, en Huelva. Os compañeros da muller descubriron o cadáver onte a noite na finca onde traballaba cando foron buscala porque tardaba en regresar. Segundo a filla da vítima, o detido ameazara a súa nai porque ia casar con outro home. Non había denuncias previas e a vítima non estaba no sistema Bioxen. No Reino Unido xa acusaron formalmente de 10 intentos de asasinato detido polo acuitelamento masivo nun tren esta fin de semana, María. Un home británico de 32 anos é o único detido e acusado do acoitelamento de alo menos 10 persoas e do intento de asesinato doutra nun incidente ocorrido nesa mesma mañá do sábado, pero nun tren ás aforas de Londres. As testemunhas relatan escenas de auténtico terror e angustia durante eses case 10 minutos que durou o asalto e do que unha única persoa permanece en estado crítico pero estable e un dos traballadores da compañía de trens que arriscou a súa propia vida para protexer aos demais pasaxeiros. A actuación do condutor do tren foi tamén vital para evitar unha maior traxedia ao decidir facer esa parada de emerxencia que propiciou a rápida intervención da policía e dos servizos sanitarios. Aquí en Galicia investigase a identidade dun cadáver que apareceu este mediodía boiando no mar preto da praia de Loira en Marín. Atoparon uns mariñeiros que estaban traballando na zona e levaron ao porto de Aguete acompañados por unha patrulleira da Garda Civil. De momento o único que trascendeu é que tiña postos uns escarpíns, pero non había ningunha embarcación na zona. O detido esta fin de semana por acoitelar o seu pai en Ribeira segue de momento ingresado na área de psiquiatría do Hospital Provincial de Santiago. Así que se atrasa o paso a disposición xudicial, Paula. Efectivamente, Antía, hoxe esperábase, hoxe luns, que este mozo de alrededor dos 25 anos pasase a disposición xudicial como acusado por ter acoitelado gravemente ao seu proxenitor, pero como ben indicas, continúa ingresado na área de psiquiatría por un desorde psíquico que pode estar relacionado con esa agresión, así que este pase a disposición xudicial que se esperaba para esta mañá non se puido realizar e mantense en espera. Recordamos que os feitos ocorreron este sábado ás 2 do mediodía no lugar de Vixán, na parroquia de Carreira, no concello coruñés de Ribeira, cando o pai de alrededor duns 57 anos e o seu fillo de aproximadamente 25 iniciaron unha discusión no interior da vivenda na que se atopaban, unha discusión que se trasladou mesmo ao exterior e que tivo como resultado esa forte agresión cunha arma branca por parte do fillo ao seu proxenitor. Deste último do pai o que sabemos é que ten pronóstico reservado e que tamén continúa ingresado neste caso no Hospital Clínico de Santiago de Compostela. Outro episodio de violencia doméstica cun coitelo aconteceu esta mesma fin de semana en Vigo. Detiveron unha muller que ameazou primeiro a súa nai e despois os axentes da policía, Xoel.
Unhas ameazas antía precisamente polos que agora se investiga esta veciña de Vigo por dous presuntos delitos, un de violencia no ámbito familiar e outro de atentado contra a autoridade. Todo aconteceu na tarde do pasado sábado e foi outra filla da vítima a que deu aviso 112 logo de recibir unha mensaxe da súa nai na que esta alertaba de que estaba retida pola súa propia filla e na que pedía auxilio. A chegada dos axentes da Policía Local de Vigo a ese domicilio víronse obrigados a deter, a inmobilizar a esta agresora e pouco despois a nai declaroulles que non era a primeira vez que isto acontecía, pero que nunca pensou en denunciar por medo a que a súa filla, a súa presunta agresora, quedase na rúa. En Pontevedra, unha proba de alcolemia acaba cun positivo da conductora. Pero o que é máis grave, co copiloto detido por intentar agredir os axentes que lle deron o alto e gravalos con móvil. Pretendía evitar que lle fixeran a proba a parella. Delatounos a maneira de conducir con manobras en xeito que de por si cheiraban alcohol. Un turismo que circulaba de xeito anómalo, incluso cas luces de emerxencia colocadas. Entón procederon a darlle o alto e ao darlle o alto xa se percataron de que a condutora tiña síntomas claros de conducir baixo os efectos do alcohol. O que non esperaban era a reacción do compañeiro do copiloto. Arrancoulle a boquilla das mans á condutora, empezou a insultar aos axentes, incluso a amenazalos. Ao salir do vehículo tratou de acometer a un dos axentes nun par de ocasións. Xa non houbo quen o parara. O home, un veciño de Valga duns 27 anos, baixou do coche fora de sí. Tan fora de sí que unha vez conseguiron reducilo, golpeouse a sí mesmo contra o asfalto. A violencia do individuo era tal que foi precisa asistencia sanitaria para apacigualo. Entre os nosos policías, o personal de seguridade, médicos e sanitarios, nun momento dado hasta 8 personas sujetando para que pudesen tratalo, porque non había maneira. Detrás, un cóctel explosivo. Cando hai un policonsumo de sustancias, interfiren unhas nas outras, provocan situacións así deste tipo, agresivas, de moitísima excitación e violentas. Xusto o contrario da actitude da muller. A actitude da condutora foi pasiva, neste caso a tasa foi de 0,80 e algo. O home quedou en liberdade pero investigado por un delito de atentado, un grado de tentativa e outro de resistencia á autoridade, que xuntos suman penas polas que podería ingresar no cárcere. En Soria levaron un susto tremendo esta noite por unha explosión que fixo voar a fachada dun edificio e deixou 3 feridos. Investigan se a orixe estivo nunha bombona de butano. En Soria, unha forte explosión sorprendeu de madrugada aos veciños dun edificio da cidade. Bom, así, imagino eu que é unha bomba ou terremoto. A fachada dunha das vivendas do segundo andar saiu voando literalmente. O home que vivía ali e outros 2 veciños resultaron feridos e todo o bloque foi desaloxado. Escucho a la gente salir, y yo voy a salir con mis amigos y baja aquí y luego me he dicho, hay una señora también y señor, no puedo caminar. Yo subir con mis amigos para ayudarlo, para salir. A rúa quedou atrancada polos cascallos desprendidos das paredes e os ferros das ventás e dos balcóns. A policía investiga aínda as causas da explosión, pero todo parece indicar, segundo avanzaron desde a delegación do Goberno de Soria, que a orixe puido ser unha bombona de butano. O inmoble no que aconteceu o suceso ten 4 alturas, con 2 vivendas por planta. A explosión do segundo esquerda provocou estragos tamén nas vivendas anexas e nun vehículo aparcado na rúa. Os bombeiros e os técnicos do Concello revisan o estado no que quedou o edificio para valorar se é posible que propietarios e inquilinos poidan retornar ás vivendas sen ningún risco. Un home de 75 anos morreu nun accidente de tráfico múltiple na Rioxa. Foi un choque frontal entre 2 coches que afectou un terceiro nunha estrada nacional moi preto do límite con Burgos. Ademais do falecido, hai 6 feridos, 2 deles graves. E vai a susto, levou o conductor dun coche que ia circulando hoxe pola autoestrada AP9 no Milladoiro. O seu vehículo comezou a arder. Para conseguir apagalo foi preciso cortar o tráfico nun carril polo que se produciron retencións kilométricas. Non foi o único incidente da mañá nas estradas de Santiago. Houbo outros 2 accidentes por alcance que provocaron atascos. Na Coruña houbo unha nova redada policial nun after moi conflictivo do barrio de Mato Grande. Desta volta os axentes levantaron 21 actas por posesión de droga siria.
Si os axentes da Policía Local da Coruña chegaban pasadas as 8 da mañá a este after de Mato Grande, que levaba semanas pechado, pero reabrira precisamente esta fin de semana. No interior aínda había moita xente festexando e finalmente esta actuación saldouse con 21 actas por posesión de drogas pro autoconsumo. A Asociación Veciñal deste barrio de Mato Grande di que a situación se está volvendo insostible e pide unha solución definitiva para rematar coa conflitividade que di provoca a presenza deste after na zona. Cando os axentes chegaron, pasadas as 8 desta mañá, o local aínda estaba cheo de xente apurando a festa do Halloween. Tratábase dun control rutineiro, pero despregou un amplo dispositivo da policía local. Saldouse con 21 actas por posesión de droga pro autoconsumo, un número moi superior á 7 da anterior redada. Os veciños de Mato Grande levan tempo denunciando os problemas de convivencia que xera este local de ocio nocturno na zona. Que problema nos xenera? A parte da insalubridade, os problemas que eles orixinan orinando e vomitando en calquer sitio da rúa, pois o problema é que non temos servicios de taxi durante o fin de semana, hasta ben entrada a mañán. Como son bastante conflitivos, os taxis xa non aparecen na rúa. O incidente máis grave produciuse o pasado febreiro cando uns clientes feriron con pedras 4 axentes que facían un control de horario no after. Pero máis aló deste feito puntual, a veciñanza di que os comportamentos incívicos se repiten cada fin de semana na contorna do local e piden unha solución definitiva. Nos pedimos o peche, pero non sei se o peche é posible. Eu creo que isto sin unha orden judicial non é posible. Supoño que a base de sancións, que é o que eles fan habitualmente, pois poderá acabar pechando, pero eu creo que este é un tema judicial. Creen que o problema vai a peor co tempo e agardan que alguén tome medidas para recuperar a boa convivencia no barrio de Mato Grande. A convivencia tamén é un pesadelo para unha dúcia de familias da parroquia viguesa de Cabral. Relatan episodios de violencia, roubos e ruidos protagonizados polas persoas que ocupan unha casa da zona e que, segundo din, trafican con drogas. Os veciños da zona de Fontiñas, en Cabral, non poden máis. Pelexas todas as noites, rayazos nos coches, os retrovisores, basura, ratas tamén, e despois trafego de moitísimos coches durante a madrugada que entran e saen. Destrozos a los vecinos en sus coches, en las casas también, han enganchado la electricidad, se lavan en un lavadero que hai en la calle. Pois apareceron simplemente varios coches con as rodas rajadas, aparte a cocheo de navaja, vicio puro, como outro que ten outra diversión. Son os episodios cos que conviven a diario dende que un grupo de persoas en setembro de 2024 ocuparon unha vivenda na zona. En esa casa la han ocupado unos delincuentes reconocidos por la policía, se dedican al tráfico de drogas, nos tienen intimidados a los vecinos. Séntense inseguros e teñen medo, denunciaron a situación, pero polo de agora nada mudou. Nosotros, por ejemplo, tenemos 2 hijos que no podemos dejar ir solos. Acudimos directamente a moitos vizos con eles, sempre se declaran insolventes e ao final están máis protegidos legalmente que a nós. La policía dice que no puede hacer nada hasta que haya una decisión judicial, pero desde luego no podemos seguir viviendo así. Os afectados agardan que se tomen medidas, temen que de non ser así se produzan incidentes máis graves. A Garda Civil de Cádiz interveu 1.400 kilos de haxís almacenados nunha vivenda preto da desembocadura do Guadalquivir, onde tamén atoparon 3 fusís de asalto, 2 revólveres e abundante munición. Os 4 detidos xa están en prisión investigados por pertenza a organización criminal, tráfico de drogas, tenza ilícita de armas e desobediencia. O lume calcinou por completo unha casa de 2 plantas na Coruña no barrio de Visma. Ana. Foron os propios veciños os que de madrugada alertaron os servizos de emerxencia cando viron saír lume do interior deste inmoble. Unha vivenda que leva xa tempo abandonada. O certo é que para moitos tampouco isto foi unha gran sorpresa, sobre todo vendo a cantidade de lixo que se acumula no exterior, algo que moitos dos que residen nesta zona levan xa tempo denunciando e reclamando que se tomen medidas. De madrugada, as lapas romperon o silencio na rúa Eira Bella, no barrio coruñés de San Pedro de Visma.
O incendio declarábase nesta vivenda abandonada e puxo en alerta aos veciños. Eu entereime porque veu o sobrinho meu que salía, eu estaba na cama, me tía, tu está aí o bombeiros, e xa está na coña. Sí, la casa de enfrente. Os bombeiros lograron controlar o lume sen vítimas, pero pros que viven nas casas lindeiras o susto foi importante. Moi cerca, aparte que había moito lume, que a casa de madeira, antigua, había moitas cousas dentro, entonces pois estaba bastante peligrosa, pero bueno, moi ben, os bombeiros viñeron rápido, entonces como viñeron varios coches, pois bueno, apagaronos rápido. Pero din que hai xa tempo que veñen alertando, denuncian que a casa dende que está a baleira se converteu nun refuxio para ocupas e persoas con adiccións, e por iso para moitos o incendio era só cuestión de tempo. Yo sabía que algún día tenía que pasar algo en esta casa, porque es que aquí a veces hacían fuego aquí. Y ahora me estaba hablando una vecina, me dijo, María, ayer a la 1:45 se incendió la casa, y yo, pues eso le metieron fuego, porque no había nadie. E ya lleva cerrada tiempo, non es de ahora. Din que o sucedido hoxe foi só un aviso do que pode chegar a pasar no barrio se non se toman medidas a tempo. A investigación para aclarar as causas do sinistro xa está en marcha. Hoxe recibiu a alta o último brigadista que aínda permanecía hospitalizado polas feridas sufridas nos incendios do pasado verán. É o bombeiro forestal de 18 anos que saíu peor parado nos traballos de extinción do lume en Oimbra, que duraron preto de 3 semanas. Tiña queimaduras de terceiro grau no 40% do corpo. E compra aproveitar este día solleiro que temos en toda Galicia porque a situación cambia a partir desta noite. Temos por diante 2 días de chuvia intensa, ventos moi fortes e aviso laranxa por temporal no mar. A ver, polo pouco que temos, que aproveitalo. Hoxe o sol prestou e foron moitos os que aproveitaron para atrapalo. Digo, ya, sentábamos aquí 5 minutos, e aos 5 minutos xa van alá. Alá vai tamén a influencia anticiclónica porque un novo temporal de chuvia e vento estáse movendo cara a Galicia. Nas últimas horas do día de hoxe veremos como comezan a haber precipitacións polo litoral atlántico, especialmente na zona da Costa da Morte, aí comezará a haber algunhas chuvias e durante esta noite irá aumentando a intensidade do vento. O temporal vai arreciar sobre todo polas noites. É máis cómodo porque non estás na calle, non, normalmente, pero tamén é verdade que é peor porque a xente está menos en guardia. Non? Os ventos do sur serán de forza 8, polo que hai activado un aviso laranxa no litoral con ondas que poderán superar os 5 metros de altura. O momento peor será na noite do martes ao mércores, cando teremos ventos fortes, pero chuvias fortes tamén. A mí non me importa ter un poquinho de todo. A ver, que non sea moi continuo, que sea un par de días nada máis, porque, a ver, tampouco quero estar encerrada na casa. Pois así será un par de días de fortes precipitacións onde se poderán acumular máis de 40 litros por metro cadrado en 12 horas. Sobre todo nas provincias de Pontevedra e da Coruña e, en xeral, nas zonas altas de Galicia. A partir do mediodía do mércores a situación mellora, aínda que haberá unha baixada das temperaturas máis acusada a partir do xoves. Na montaña, por exemplo, do Ourense, mesmo se podería acadar valores en torno aos 0 graus. Esta mañá estivo en Santiago Kerry Kennedy, sobriña do 35 presidente dos Estados Unidos. A fundación que preside e que leva o nome do seu pai Robert asinou un convenio con a banca para educar os mozos no respecto aos dereitos civís. Ademais, nomearon a Kerry Kennedy doutora honoris causa da Universidade Intercontinental da Empresa. A presidenta da Fundación Robert Kennedy chegou a Santiago co seu can Scamper e cunha mensaxe de defensa dos dereitos civís. Contou que ten 35 sobriños e sabe ben do desconcerto da mocidade ante a crise climática ou ante os cambios que a inteligencia artificial introducirá no mercado laboral. E lamentou que todo isto estea a resultar tan inquedante. Amosouse preocupada pola auxe dos movementos antidemocráticos que buscan culpables, dixo, nas mulleres, persoas racializadas, inmigrantes. A mellor arma contra isto, afirmou a sobriña de John Fitzgerald Kennedy, é a educación. Los grandes errores que comete la sociedad muchas veces es pensar que la educación está en las escuelas. Ciertamente está en las escuelas, pero no solamente en las escuelas. O
O presidente da Fundación falou tamén da importancia da educación non formal para a defensa dos dereitos humanos. A información veraz e os movementos colectivos, engadiu Kerry Kennedy, son o xeito de loitar contra o retroceso democrático global. A influencia nas redes do Digo Choeu, a iniciativa que naceu na Televisión de Galicia para resolver dúbidas lingüísticas, analízase nunha das últimas publicacións do Consello da Cultura Galega. Trátase do libro Identidades e ideoloxías perante a diversidade lingüística, editado por membros do Instituto da Lingua Galega. Tamén estudan as motivacións das persoas que deciden empezar a falar en galego, os neofalantes. A inteligencia artificial vai permitir detectar o Alzheimer nas fases máis iniciais da doenza a través dunha aplicación que está desenvolvendo o Servizo de Neuroloxía do Complexo Hospitalario de Ourense. E o tipo de demencia máis habitual está directamente ligada ao envellecemento da poboación. Falamos do Alzheimer. Por riba dos 65 anos o número de casos se incrementase de xeito exponencial. Un diagnóstico precoz é fundamental para acceder a tratamentos que ralenticen a enfermidade. Modifican o curso evolutivo da enfermidade. Entonces, o paciente vai evolucionar máis lentamente. O que vamos a gañar é tempo de independencia. Para axudar a ese diagnóstico precoz nunha poboación especialmente envellecida e dispersa como a de Ourense, o Servizo de Neuroloxía do Chugo está a traballar nun asistente virtual que permita aos médicos da atención primaria detectar esta doenza a través de probas interactivas de memoria. Vais a centrar no deterioro cognitivo anésico, na pérdida de memoria. Entonces vai a preguntar polos olvidos. Que olvidos ten o doente? En que consisten esos olvidos? E cal é a repercusión funcional deses olvidos? E ademais vai tamén a contrastar a información que lle aporte o acompañante a consulta, o cuidador desa persoa. A aplicación tamén incluiría e interpretaría a través de inteligencia artificial os test de diagnóstico da demencia e mesmo as imaxes das resonancias ou biomarcadores no sangue. Isto sería a atrofia do Alzheimer e este daño vascular tamén estaría agravando. E a Dios, a inteligencia artificial non ven a suplir o profesional médico, pero sí que nos va a dar un apoio para reforzar o diagnóstico. E o que xa conseguiron con esta aplicación sobre as migrañas por agora do Alzheimer atopas en fase de deseño e non contan con ter o primeiro prototipo ata dentro dun ano. Comezan os trámites para dotar a Galicia dunha nova lei de ciencia e innovación que sustituirá a de 2013. A Xunta quere adaptar a norma ao escenario actual, onde a nosa comunidade quere posicionarse en materias como a inteligencia artificial ou a cuántica. E abrimos aquí esa fiestra cara ao exterior, xa saben, grazas ás nosas cámaras, e aí temos mirada a Costa da Morte. Xa lles digo que mañá todo o litoral galego estará en aviso laranxa por ese temporal, e temos tamén pois a outra mirada xa no interior, en Ourense, que xa desta volta ten esas temperaturas máximas previstas para hoxe acadadas, e que hoxe temos esa xornada anticiclónica na que manda o sol, nubes altas no interior, e esas temperaturas máximas que en Ourense están xa nos 20 graus, 20 que teremos que chegar na Coruña e incluso 21 que xa marcan os termómetros en Pontevedra. A circulación do sur que condicionará a situación despois conto hielo na xornada de mañá vai traendo xa esas nubes que son o anticipo do cambio. A chuvia chega a noitiña. Despois de sabidos deportes, falamos con calma. Tempo agora para coñecer algúns dos contidos nos que están traballando os compañeiros do Quen Anda Aí. Juan, contanos. Boa tarde, Antía. Hoxe imos estar cunha familia afectada polo lanzamento de pedras dende pasos elevados nas autoestradas. Este foi o motivo do accidente múltiple que se produciu o xoves pasado en Vilaboa. Tamén imos recibir o Mister España, que ven dende Redondela para padriñar unha nova sección do programa na que imos visitar todos os recunchos da nosa comunidade. E imos vivir en directo unha fermosa declaración de amor. Non podo dicir máis nada porque a persoa que vai dedicada aínda non o sabe. Será unha sorpresa. Todo isto e moito máis contra as 4:30 no Quen Anda Aí. A información continúa en G24 e G24play.gal. E agora, Sebi, os deportes. Hola, Antía, que tal? Hola a todos, boas tardes. Hoxe nos deportes imos comezar contando a victoria do Celta, 3 puntos que veñen do partido co Levante a afastar o descenso e poñer novos obxectivos máis ambiciosos. Ollo, e o golazo de Miguel Román, que non nos cansamos de ver. Enseguida volvemos con isto e moito máis.